Pois a MICE nace como unha actividade máis dentro da programación do Departamento de Educación e Acción Cultural do Museo, co obxectivo de que desde o propio museo se fixera algo en relación á antropoloxía audiovisual, que é unha materia que naquel momento, digamos, en Galicia non se tocaba de maneira específica por ningunha entidade, nin siquiera pola universidade. E bueno, pensamos que era preciso que o museo, tanto co vínculo coa antropoloxía social e cultural en xeral, como co cinema a través de O Carro e o Home e Xaquín Lorenzo, debía ser o espazo para que tivéramos un foro en torno á antropoloxía audiovisual e ao cinema etnográfico. Foi a primeira en Galicia como mostra e despois como festival, e en España naquel momento existía Espiello, que levaba un ano e pico, de feito na segunda edición de Espiello xa estiven ali, pero non había máis nada, o que veu un pouco a partir de aí. Eu contaba con facer unha actividade que durase un pouquiño no tempo, porque creíamos que tiñamos moitas cousas que contar e que mostrar desde o museo, pero que logo se collería alguén a testemunha por aí, como efectivamente logo pasou, non? Pero que va, 20 anos, non. 20 anos e acabar, ademais, sendo un festival e con estas dimensións, pois para nada. Non contaba. Empezar a poñer no foco en Galicia a antropoloxía audiovisual e o cinema etnográfico, mostrar tamén que o cine, por suposto, pode ser non solamente unha maneira de narrar historias, senón de narrar historias que teñen que ver moito con nós e tamén como nos vemos a nós mesmas, como vemos as demais, como o cine tamén pode, de algún xeito, pois, axudarnos a entender a sociedade na que estamos, tamén sobrepasar esa idea de o cine etnográfico como algo que remite sempre ben ao folclore ou ás sociedades tradicionais. Penso que con todo eso fomos pouco a pouco cumprindo. Seguro que queda moito por facer, seguro que igual non chegamos a todos os lugares onde nos tería gustado chegar con estas mensaxes, pero bueno, penso que sí, que fomos cumprindo. O museo é un lugar complicado, inda que a xente non o espera ou non o sabe, é un lugar con moita complicación en canto ao traballo. Entón, logo, houve que se pudo implicar máis ou menos, pero desde o primeiro momento o apoio das compañeiras, o apoio da dirección daquela, por suposto, de Carlos García Martínez, e as que se foron sumando despois, o pequeno equipo que hai agora mesmo na MICE e a xente que formou parte dele en distintos momentos, non sei, creo que fomos sempre un equipo bastante ben levado, coas súas dificultades, como calquera, pero que as soubemos superar e que, sendo poucas, conseguimos sacar o proxecto adiante. Si de algo me sinto orgullosa de que souben ver a que xente atraer para este equipo, pero máis nada. Sí que me fixo sentir moi ben cando desde o Museo Etnográfico de Castilla e León, Pepe, o seu director, se viu aquí un ano para coñecer o noso festival e montar algo similar alá, e ese festival montouse, chamase Etnovideográfica, sigue existindo, se fixo un pouco, pois eso, a imaxe e semellanza un pouco de Espiello e moito tamén da MICE, e eu creo que ese, sin ser un comentario en palabras, é un comentario como que, bueno, a min me fai así como, que bien, non? E ademais que el sempre o repite, non? Co cal, ainda hai pouco estuvo por aquí e o volveu a dicir. Non sei, logo tamén me gusta ver que hai xente que aínda moi nova, pero que novísima, chegou a Santiago a estudar e que está desde o primeiro día na MICE e que me di unha e outra vez que
bueno, que para eles e para elas a Mice foi un absoluto descubrimento e do mundo do cinema e do que lles podía interesar do cinema, non? Bueno, hai moitas cousas bonitas, a verdade. Eu empezaría dicindo que me encantaría non ter que ter aínda nun festival de cine unha sección como Impropias, non? Dedicada única e exclusivamente ao cinema etnográfico feito por mulleres, realizado por cineastas mulleres, pero o certo é que consideramos que sigue sendo necesario e evidentemente a perspectiva de xénero transversal a todas as actividades que se planifican e se deseñan e se executan desde o Departamento de Educación e Acción Cultural do Museo. Entón, a Mice non podía ser allea a iso, non? Pero, ademais, centrándonos no cinema e no cinema etnográfico, é moi importante conseguir, non? O cinema etnográfico normalmente está dentro do xénero documental, hai moitísimas mulleres traballando aí e non a suficiente visibilidade. Un ano máis, eu creo que temos unha programación de filmes recentes que de ningún outro xeito se van a poder ver seguramente en Galicia e desafortunadamente moi poucos cinemas ou festivais ou ni sequera cinemas comerciais, claro. É un cinema recente, ademais, coidado cinematográficamente, con unha excelencia, digamos, no traballo, na investigación, no traballo de campo, en relación, digamos, a todo o que son temas que, ademais, son de importancia para nós agora mesmo, non? Como sociedade e para ver como podemos abordar un futuro que non se presenta nada halagüeño a nivel mundial, non? En ese sentido, este tipo de cinema tamén achega moito. E por outra banda, porque, como sempre, vamos a poder contar con filmes que fan parte da cinematografía esencial, por decirlo de algún xeito. E, ademais, como sempre, a Mice, a parte das proxeccións, ten toda unha serie de espazos de debate e de aprendizaxe que, bueno, aínda a día de hoxe, pois non os dan outras entidades e institucións, porque antropoloxía social e cultural e antropoloxía audiovisual non están, digamos, na axenda das nosas universidades, polo menos non como grao, non? Aínda que aquí hai unha gran cantidade de antropólogas e antropólogos maravillosos traballando, pero é así, e polo tanto a Mice sigue cumplindo, de alguma maneira, sigue compensando un pouquiño esa falta. Quizáis a Mice ten que, en algún momento, ten que abrirse moito máis aos creadores, creadoras, antropólogos e antropólogas máis novas, ao mellor facer na Mice un espazo importante con protagonismo para mostrar o traballo que a nos interesa dentro do que é o cine etnográfico e a antropoloxía audiovisual das novísimas creadoras e creadores que están xa traballando neste momento en Galicia, non? É importante ver que ás veces no ámbito universitario se están realizando moito traballo audiovisual que ás veces se queda na propia universidade, non? E é unha mágoa porque aí hai fantásticas realizacións, non? Que deben poder ter lugares onde mostrarse fora do ámbito da universidade. Eu penso que ese pode ser un reto para a Mice de aquí en diante. Un título, O carro e o home, non é que me marcara pola propia Mice, senón que me marcou para arrancar a Mice, non? Todo que o propio filme e todo o que hai ao redor del, non? Despois, non sei, moitos dos filmes que pasaron pola Mice deixaron pegada en min. Diría, non vou a decir que todos, porque, bueno, non sería certo, pero como sempre fixen parte, digamos, da programación, formar parte de programar, pois non me atrevo a dicir ningún outro título, non?
Sí que quizáis que, non sei, tiña moitas ganas de ter a mulleres que pasaron polo festival, non? Que estiveron no festival, e, bueno, tampouco quero nomear a ningunha delas especialmente, non? Non sei, vamos a deixalo así. Penso que o carro e o home, e despois, bueno, todas as mices foron moi especiais, todos os filmes da mice foron moi especiais, e si teño que pôr o foco en todas as realizadoras que pasaron pola mice, as novas, as menos novas, e incluso as que xa pasamos os seus filmes cando xa non estaban entre nós, pero por todas elas. Un espazo non para chorar polo perdido, nin para a arqueoloxía, senón vivo e dinámico onde seguir construindo, andando cos tempos sobre aquilo que recibimos.